día, un saúdo especial para todos aqueles que nos estades escoitando polo YouTube e tamén para que nos escoitades dende Radio Filispín. Hoxe estamos con Vitorino Pérez Prieto, vamos a falar de Prisciliano e vámoslo facer utilizando de nexo conductor este Prisciliano na cultura galega e o libro tamén sobre Prisciliano, un cristián libre. Dous libros que recomendo encarecidamente leer, que dan moitas respostas a esta figura tan importante para a nosa cultura, tan importante para Galiza, e xa che preguntaría directamente quen foi Prisciliano e cal foi a súa importancia histórica. Si a pregunta se presta solamente a primeira pregunta para un excurso extenso, porque primeiro situar a Prisciliano históricamente. Prisciliano foi un cristián do século IV, naceu no ano 345 aproximadamente. Tú xa sabes que da antigüedade se sabe máis cando morren e menos cando nacen. Entón, podíamos decir entre o 345 e 350. Me gusta a cifra redonda do 345 porque morreu asesinado no 385. Entonces, dai unha figura, é dicir, un home que morreu novo, pero na madurez, na plenitud. E este home, que era dunha familia patricia, o seu pai era un senador, que xa sabes que, despois do César, era o grado máis alto da nobleza romana, un senador que posiblemente vivía en algún lugar de Galicia. A Galicia romana, a provincia da Galicia romana, era das máis grandes de Hispania, Galicia, Tarraconense, Bética, Lusitania. A Galicia era máis grande porque a Galicia era moito máis grande que a Galiza actual. Entonces, a Galicia romana chegaba desde o Atlántico, polo norte, hasta aproximadamente Euskadi, o sea, alén de Cantabria, baixaba por León, Castela, hasta máis abaixo de Ávila e a esquerda polo oeste. Os lindes estaban entre Lisboa e Braga, o Porto. Entón, os seus pais seguramente eran daqui, porque aquí xa había asentamento, había riqueza, pero non o sabemos con seguridade. É dicir, un dos debates meirandes sobre Prisciliano precisamente sobre como o pobre home morreu como herexe, pois hubo galegos que dixeron non queremos un herexe aquí, non? É dicir, incluso o cura de Furime chegou a decir sabes taparda, Dios mío, que va, non era de Galicia, xa acaso sería da Galiza polaca, que xa é o colmo das hipótesis para botalo fora, non? E o Bondo Sarmiento dicía, me importa 3 caracoles donde nació e tal, non? Entonces, é un debate, pero hoxe realmente parece que sí. A miña última hipótese é que a vila romana dos seus pais, unha vila era algo máis que unha casiña de campo, era o que son as actuales vilas, non? Porque, é dicir, eran os senadores que tiñan os seus sirventes, os seus esclavos, as súas industrias, é dicir, que tiñan hasta necrópole propia. A miña última hipótese é que era a Seconia. Posiblemente para os ouvintes non lle sone nada isto. De feito, non o digo no meu libro porque foi algo que elaborei esta hipótese posteriormente. A Seconia foi unha vila romana sobre a que se construiu a actual Compostela. Ves xa por onde vou. A Seconia podese buscar en Google e non me invento o nome, non? E realmente hai restos romanos. Concretamente unha necrópole romana. A miña hipótese é que a necrópole romana pertenecía á familia de Prisciliano. Entón, el tería nacido ali e, lóxicamente, cando morreu, que morreu novo, seus pais posiblemente vivían, quixeron traer os seus restos para aquí. Entón, este Prisciliano, que nace no 345, vai estudar a Burdeos. E por que vai estudar a Burdeos? O sea,
Pois por dúas razóns. En primeiro lugar, porque era rico, os seus pais tiñan cartos, e porque Burdeos, no sur de Francia, era das zonas do imperio donde había uns estudios universitarios, unha cultura, uns centros culturais realmente máis valiosos. É dicir, o mestre de Prisciliano foi mestre de patricios, é dicir, Delfidio, que despois, que era pagano, foi mestre de retores de primeira. Hai estudios sobre isto e eu, como me apasiona tanto o tema, despois de ter escrito isto, seguín estudiando. Entón, ali, aquela comunidade foi realmente innovadora. Ali foi onde conoceu aos seus millores discípulos que acompañarían toda a vida, tanto que acompañaron ata a morte. Iso é a amizade, non? Entón, cando hubo conflito en Burdeos, se dispersa aquela comunidade e el ven a Hispania, é dicir, no ano aproximadamente 370, 70 e tantos, sí que temos a primeira noticia histórica, real, de Prisciliano en Hispania. Aquí el empeza a predicar ese cristianismo renovador, debía ser un home fascinante, e enseguida se convirte nun gran líder ao que o sigue moita xente. E resulta que ese priscilianismo se estendeu enseguida en distintas comunidades de toda Hispania, pero sobre todo na Galicia, non? Pero chega hasta Andalucía, hasta Andalus, hasta a Bética, non? E a primeira acusación contra Prisciliano ven precisamente de ali, non? Entón, pero a quen chega esa acusación? Ao arcebispo, digamos, o metropolitano das Hispanias, que era o bispo de Mérida. Mérida era realmente prácticamente a capital de España, por iso ten esos restos romanos maravillosos que conocemos, anfiteatros, etc., non? E este bispo, Idacio de Mérida, como gran parte dos bispos xa no século IV, era un bispo corrupto, decadente, en fin. Entonces, lóxicamente, este plantexamento de Prisciliano que falaba de volver ás raíces de Cristo, el conocía ben os evangelios e tal, molestáballes. É dicir, a quen era un obispo corrupto era unha bofetada na cara, non? Entón, empezaron a decir que ser un herexe, porque esas cousas non teñen nada que ver. Usted, si quere ser tal, pois váyase para unha cova, como fixo San Xerome, pero non nos toque as narices por aquí, non nos... E, bueno, hai unhas historias de Prisciliano cando vai a Mérida a defenderse, son rocambolescas, pero hainas esas historias. Entonces, hai un primeiro concilio para condenalo, o concilio César Augustano, o concilio de Zaragoza, que era outro dos centros de Hispania importantes, ao que non foi Prisciliano, e os que o acusan. Entonces, o concilio foi un fracaso total, e foi un fracaso de tal maneira que algúns dos bispos que foran a Zaragoza se fixeron priscilianistas e quixeron facer bispo a Prisciliano. Entón, claro, Prisciliano xa non é solamente un leigo que un obispo dice tú quen eres, non? Sino que se convirte nun igual, non? Un bispo, non? Entonces, fan o bispo de Ávila, que era unha sede vacante nese momento, e vive uns anos realmente con gran vitalidade. Poucos, porque fan o bispo de Ávila no ano 379, morreu no 85, pero foron anos moi intensos, non? Estes bispos que votaban contra el non pararon e conseguiron un decreto no que se condenaba a Prisciliano por herexe, que afortunadamente non firmou o Papa Dámaso, pero conseguiron que houbera un problema e Prisciliano fai unha peregrinación hasta Roma para defenderse, escribe un dos seus tratados máis importantes e, desgraciadamente, Dámaso, que era galego como el, non quixo recibilo por intereses, o sea que... Entonces, isto, a pesar de todo, consigue que Graciano, cónsul imperial para asuntos, digamos, económicos, ¿no? Viría sendo como ministro de Economía do emperador, pois, a base de cartiños, dixo, bueno, se eu firmara un decreto dicindo o contrario. E entonces conseguiu que Prisciliano e os seus volveran ás súas sedes, onde siguiu traballando, e en cambio condenou aos que o acusaron, que tuveron que escapar para Tréveris e tal. Entón, Prisciliano vive aquí en Ávila e é importante a súa mensaxe
prende sobre todo nas diócesis galegas, é dicir, nas parroquias galegas, bueno, que non había parroquias, xa sabes que foron do tempo dos suevos, pero as comunidades, o pristilianismo inzou de tal maneira en Galiza que se chegou a decir que toda Galiza era pristilianista. De feito, a inmensa maioría dos bispos eran pristilianistas. Eso quere decir que non foi unha anécdota o de Pristiliano, sino que prendeu en algo. Despois quizás podemos falar iso porque prendeu. Os envidiosos non paran, e non pararon hasta que conseguiron convocar outro concilio en Burdeos, e ali Pristiliano, ali en canto chega ali ve que eso non é un concilio para debatir nada, xa estaba condenado, e cometeu un erro garrafal, que foi apelar ao emperador, que o emperador Clemente Máximo fora un soldado de orixe galaico, entón dixo, e nada, o emperador, en vez de defendelo, para quedar ben con todos estes bispos e tal, fanlle un xuizo en Tréveris, en Alemania, que era onde tiña a sede, eran as dúas sedes de Occidente do Imperio, eran Tréveris e Roma, e ali faixe outro xuicio farsa, e torturado, asesinado, e no ano 385, pois, Pristiliano, con outros 6 compañeiros, e un deles unha muller, foron decapitados na Porta Nigra, que por eso di don Ramón Otero Pedrallo, a Porta Nigra está tinguida de sangre galego, non? El desta maneira tan bonita como... E esta é a historia deste home. Entón, a cuestión realmente quen era Pristiliano? Xa fun dicindo algo, non? Que fora un home da clase alta, que ten ocasión de estudiar e que chega ao bispo. Pero o segundo que hai que decir é que por un historiador moi cercano a Pristiliano, por tanto, non é inventado, un Sulpicio Severo escribeu 30 ou 40 anos despois da morte de Pristiliano, non? E fascináballe a súa figura, aínda que o tiña como herexe, porque a Iglesia así o condenou e ele non quería crearse problemas. Entonces, di que por que chegou Pristiliano a eso en tan pouco tempo? Pois fala de que era unha persona moi intelixente, moi aposta, debía ser un tipo planchón, non? O sea, de mirada penetrante e moi formado en retórica e en teoloxía. Entonces, Pristiliano era un intelectual e un teólogo. E máis, algúns dos textos que fomos descubrindo de Pristiliano, algún patrólogo destos que estudian estes textos antigos da Iglesia, din que dos textos máis revolucionarios sobre o concepto de trindade que aínda non existía nin siquiera a palabra. É dicir, un teólogo xenial. E isto non o digo solamente, dio un gran patrólogo galego que foi o Xío Romero Pose, que chegou a ser obispo auxiliar de Madrid, é dicir, que é unha persona da ortodoxia, e, sin embargo, recoñece un teólogo xenial. Pero que ocorreu con este teólogo xenial? Foi acusado de herexe. Acusado con tanta forza que pasou a historia da Iglesia como un herexe. Entonces, como durante máis de 1000 anos non coñecíamos realmente o que decía, o único que sabíamos era o que dixeron un montón de concilios contra el acusando de herexe. Isto foi así hasta que no século XVII protestantes alemanes descubriron a súa figura cos poucos textos que se coñecían de él, viron que realmente era unha persona, chamarono antecesor de Lutero, era un reformador da Iglesia no mellor sentido da palabra, non? Que foi como empezou Lutero. Despois as cousas acabaron como acabaron por razóns políticas, non? O problema de Roma e os príncipes alemanes e tal, non? Entonces, empezou a rehabilitación de Lutero a través de unhos alemanes que os que mellor estudiaron a Pristiliano foron alemanes e ingleses. Os galegos, pouquísimo. Esa é a triste realidad. Por eso me fai moita ilusión que o meu libro fora acollido e a xente, hombre, por fin nos aclaramos algo, quen era este home que é un mito para nós. Entonces, empezou esa rehabilitación desde o século XVII, pero, sobre todo, a raíz do século XIX, en que atopáronse os únicos textos auténticos de Pristiliano que coñecemos, que son os seus tratados
que son 11 tratados porque collen un libro de 200 páxinas, non? Os libros de antes, como o de San Agustín, non eran tan extensos. Ese manuscrito de Pristiliano foi atopado precisamente en Alemania, na biblioteca de Würzburg en Baviera, non? E o primeiro é realmente se son auténticos, porque, claro, é un códice do século VII. É dicir, para o que non sea especialistas, casi non temos nin códices bíblicos máis aló do século VII, é dicir, é moi antigo, moi antigo. É dicir, eu que sei, os códices dos escritos de Julio César son moi posteriores, a maioría, porque a historia vai tal, non? Entonces, o primeiro é, se son auténticos dele, e hubo un debate, son auténticos. E o problema era que ali decíase, ali Pristiliano decía cousas que eran o contrario do que se dixeron contra ele. É dicir, que durante 1600 anos estuvemos absolutamente trabucados sobre quen era Pristiliano e a Iglesia ocupouse de que esta verdade non salira a luz. Pero a raíz do descubrimento deso e o estudio desos se empezou a descubrir realmente quen era este home e como algúns deses textos, por exemplo, a Apoloxía é unha defensa del, conta a súa vida e di estos somos nós, estas son as nosas comunidades. Pois temos moitos datos de primeira man sobre Pristiliano. Xa non é unha figura, descoñecemos algunhas cousas que xa nos gustaría ter seguridade de onde naceu, de onde morreu, etc. Pero nos permitiron elaborar o que eu intentei no meu libro, que non se fixera hasta daquela. Despois saiu outro libro dun galego, Diego Piai, que fala tamén fai o itinerario de Pristiliano. Entón, podemos reconstruir esa figura e podemos empezar a elaborar por que foi ese persoeiro fascinante que arrastrou a tantísima xente. Entonces, este teólogo, condenado por herexe, rehabilitado, hai outros dous datos importantes máis. E é que este home foi o iniciador dun movimento social, non só un movimento religioso, sobre todo religioso, porque ele era un asceta e un teólogo, pero a renovación social que el quería para volver ás raíces cristianas de Xesús, que era máis un socialista utópico, por decir de alguma maneira, é dicir, un home que quería unha sociedade máis xusta e o que defendía, sobre todo, eran os dereitos dos pobres. Puro. Entonces, evidentemente, un persoeiro desos que está contra o esclavismo, fijadeos cando acabou a esclavitude. Entonces, a nivel popular empezaron a seguilo en masa, pero ademais nobles romanos, homes e mulleres seguíano porque o proxecto cristiano que le ensinaba era fascinante, era exixente, pero era fascinante. E en último lugar, por que Pristiliano, que o mellor pois, é unha das túas preguntas, despois podemos falar, por que Pristiliano se convertiu nesta figura tan importante na historia de Galicia, da que hasta hai pouco se sabía moi pouco, pero todo o mundo oíra, e por qué? E a raíz é que, é dicir, o cristianismo en Galicia empezou co pristilianismo fundamentalmente e co seu proxecto, non? Entón, eso fixo que quedara unha base popular que a Igrexa intentou afogar concilio tras concilio. O pristilianismo durou en Galicia polo menos 200 anos despois da morte de Pristiliano. O sea, pensas ahora 200 anos unha ideoloxía. Iso ten que ser moi potente, non? É dicir, no século VI, 200 anos despois, aínda nos últimos concilios de Toledo, aínda se está condenando o pristilianismo, e os concilios de Braga intentaron, a Martiño de Dumia, etc. É dicir, tiña tal forza que, e sin embargo, o peso das institucións é tremenda e casi acabaron ca memoria pristilianista. Pero como a raíz do toxo verde moi mala de arrincar, o pristilianismo seguiu no sustrato da historia non só galiza, sino europea, até hoxe. Bueno, pois... De feito, no libro queda moi patente que a persecución contra o pristilianismo é continua e tamén fai gala duns esforzos que non se fan por algo que non é enraizada no pobo, tal e como ti estás a dicir. Sabemos moito de Pristiliano, pero
unha das grandes incógnitas esa, a súa orixe, se realmente era galego. Ti falabas de que algo sí que temos claro, que prendeu as súas palabras, a súa ideoloxía, prendeu na Sobre Galiza de todo. xeito especial. Daquela eu te preguntaría por esta doble vertente, que é cales son as súas ideas teolóxicas, por que prenden especialmente na Galiza e tamén por que son tan perseguidas e tamén cales son as súas prácticas. Digamos que algo tuvo que molestar especialmente para que 200 anos non fixeran bo de sí, digamos, como Sí, soen sí, decir. sí, sí, sí. Entonces, as ideas de Prisciliano teñen que ver, se acaso, con dúas vertentes. Eu dixen algo antes e non me vou estender por aquí porque supoño que ao vinte interesa peralle menos as ideas, digamos, teolóxicas. Pero interésame decir que durante 1600 anos tivemos a idea que Prisciliano era un herexe porque se cargaba a divinidade de Xesucristo e, por tanto, a Santísima Trinidade, que é a base do dogma cristiano. Bueno, pois resulta que polos tratados o que sabemos é que Prisciliano a Xesús sempre lle chamaba Christus Deus. É dicir, fíjate que mentira, xustamente do que ele afirmaba máis rotundamente, acusaron mentira tremenda. E a min, como investigador, como teólogo, como pensador, se algo nos revolve a los pensadores honestos é que se construya un mito falso sobre unha persona, porque iso era mentira. E, ademais, un dos textos posiblemente de orixe priscilianista, non forma parte dos tratados, pero é moi achegado ao seu pensamento, é o Tratado de Trinitate, é dicir, escribiu un texto sobre eso. Entonces, digamos, desde a perspectiva teolóxica, está ese aspecto, está unha maneira de interpretar a Biblia que, ademais de ser alegórica, en ese sentido non literal, sino como algún dos primeiros grandes exégetas, como Oríxenes, non? Valoraban moito os textos apócrifos. Que son os textos apócrifos? Os textos apócrifos non son textos falsos, pola palabra que non comprenda, pois non. Os textos apócrifos bíblicos e neotestamentarios son textos que son contemporáneos dos textos canónicos, é dicir, pois, os 72 libros da Biblia e os 4 evangelios, etc., pero que non entraron. E non entraron non porque foran mentireiros, sino por unha serie de circunstancias nas que eu non vou entrar, pero en moitos casos foi simplemente porque non cadrou, así de simple, e moitas veces a historia, non? Entonces, os textos apócrifos nos tempos de Prisciliano fascinábanlle moito a xente. E el defendía un dos seus tratados, pequeniño, sobre o dereito a utilizar os textos apócrifos. E el dio dunha maneira, pero magnífica, non? Realmente os tratados son unha maravilla, non? E un proxecto de igrexa. E aquí é onde cadramos, é dicir, por que as ideas de Prisciliano inzaron de tal maneira. O proxecto de iglesia de Prisciliano era un proxecto de comunidades na que, fíxate, características destas comunidades, igualdade total. Ele era o obispo, pero non era o señor co picurucho e co gorro, que non utilizaban o gorro daquela, os que querían. Bueno, ten toda unha simboloxía, non? A mitra. Entonces, senón, igualdade, é dicir, en vez de unha iglesia piramidal, unha iglesia circular. Tanta igualdade que as mulleres tiñan os mesmos dereitos que os homes. É dicir, se os homes poden ser curas, porque as mulleres non van a poder selo. Pero sabes o máis gracioso? Sabes o único texto polo que sabemos estas cousas? Por unhas acusacións contra Prisciliano no primeiro concilio contra Prisciliano. É dicir, que se non se fixera o concilio de Zaragoza, non saberíamos de que herexías, e as súas herexías era isto, que el deixaba que as mulleres estudiaran e non sei que, e tuveran poder, e por tanto podían contestarlle os maridos ou fuxían non sei que, o sea, entonces estas comunidades eran tremendamente igualitarias, as mulleres tiñan un papel nel, e sin embargo, nelas había os, digamos, algúns dos grandes líderes como Prisciliano eran ascetas. Un asceta é unha persona que di, quero dominar o meu corpo para que a miña mente sexa máis potente e tal, é dicir, un asceta non é o que anda a latigazos co corpo, sino, é dicir, era un vegetariano, por exemplo, non? E o vegetarianismo non fai que a mente sexa máis débil, senón todo o contrario, é máis sano e tal. Entonces, nas comunidades priscilianistas
había personas así, por tanto, que eran tamén célibes, non tiñan relación tal, e, de feito, ao Prisciliano acusaron de maniqueo, que os maniqueos despreciaban o corpo, absolutamente falso, porque nas comunidades priscilanistas, sabemos, polo que el dixo tal, non só había, digamos, célibes, sino que había casados, parellas, cos seus fillos e tal. Pero este tipo de celibato foi de onde xurdiu, por exemplo, o monacato. E particularmente o monacato femenino era un dos únicos espacios que tiñan as mulleres para gobernarse elas, sin que ninguén as mangoneara fora. É dicir, hasta na Edad Media, a madre abadesa mandaba tanto como o obispo, porque había un respeto e había... Entonces, digamos que ese estilo de comunidades priscilianistas depois tiñan unha maneira de celebrar a liturxia, que tamén nos chegou algo hasta hoxe, gracias a unha das priscilianistas máis importantes, que foi Exeria. Por certo, eu fui un dos primeiros que dixen claramente nun libro que Exeria era priscilianista. Hoxe non teño a máis mínima dúbida. Sería imposible facer o que fixe Exeria sin a ideoloxía priscilianista e sin o envío posiblemente de Prisciliano. Entonces, digamos que este estilo, esta igualdade, significa, eu, aínda que non sexa da nobleza, podo celebrar en pé de igualdade cos nobles. E os nobles, este proxecto parecíalle tan fascinante como era fascinante o proxecto de Xesús. Por que seguían a Xesús? E en 3 anos Xesús conseguiu un montón de seguidores e que hasta os bautistas deixaran esa secta e outras e o seguiran a él, porque era algo, resultaba auténtico. Para os de abaixo resultaba liberador e para os de arriba resultaba tamén liberador, porque se daban conta da decadencia do Imperio Romano e a decadencia da Iglesia, que no mesmo século, século IV, século de Constantino, etc., pasou de ser perseguida a ser persecutora. O sea, eles din, pero onde está o proxecto de Xesús? Estamos falando do século IV, estamos no século XXI. Daste de conta porque os primeiros en reivindicalo foron precisamente os reformadores alemanes. Entonces, hai unha cousa, e xa abrevio, por que inzou tanto en Galicia? Precisamente polo vencello coa terra. É dicir, si algo... hai dúas características particulares da relixiosidade galega. Unha é o vencello á terra, non? É dicir, ao cuidado da terra. Galicia, que foi eminentemente rural, hasta hoxe, é dicir, as cidades en Galicia tardaron moito en ter un poder. Entón, profundamente rural. O labrego ten un vencello coa terra de respeto. Non explota a terra como industrial, senón traballa a terra e a oración ten que ver con ese... É dicir, esa comunión entre a terra e o ceo. E eso, na tradición céltica que hubo en Galicia, pois xa sabes que hubo moitas voltas, e Galicia foi céltica, non foi? Por suposto que o celtismo tuvo un peso fundamental en Galicia hasta quedou na lingua. Por tanto, hoxe volvemos outra vez ao celtismo de Murguía, anda sabendo a pluralidade que tal. Prisciliano se dixo moito tempo que era druida. Eu hoxe, polo que estudiei por tal e por opiniones de expertos, non era druida. Pero conocía o druidismo. Entre outras cousas, porque o seu mestre de Burdeos era dunha familia druídica e eu estuve investigando e a ver o que... E atopei textos fundamentales antigos de Vallée, de cerca de Burdeos. Entonces, el coñecía e seguramente... cando se convertiu ao cristianismo, que eso non o dixen, pero non o bautizaron de pequeno, se convertiu de maior, pois para ele o fundamental era a fe cristián e non a religión dos druidas. Pero seguro que ese vencello coa terra, xa sabes que a clave da religiosidade druídica está na árbore. É dicir, os mitos do druidismo son árbore, representa o vencello, as raíces, o vencello hasta o averno, o tronco é a realidade a que nos podemos atar e as copas son as que conectan coa cosmoloxía, co ceo e tal, non? Entonces, pois, sen dúbida, Prisciliano, eso que aprendería posiblemente, aí estamos
especulando, isto transmitiría, por outra banda, se el quería ser fiel discípulo de Xesús, Xesús era un home da aldea. É dicir, a mensaxe de Xesús constantemente está tinguida de imaxes labregas, o sea, e ele era un home, eu que, ademais de priscilianista, son ecoloxista, pois teño escrito en outro libro, publicado tamén en galego, do teu verdor cinguido, no que falo do ecoloxismo de Xesús e tal, non? Entonces, digamos que Prisciliano sería ecoloxista por unha doble razón, esas raíces druídicas e esas raíces cristianas. Entonces, evidentemente, ese tipo de religiosidade na que a terra é moi importante, na que celebraban moito nos bosques, é dicir, unha das cousas das que o acusaron outra vez no Concilio de Zaragoza é que na Cuaresma se iban aos bosques. Cabróns, pero gracias a esas acusacións, o que te digo, sabemos moitas cousas. Entonces, como o cristianismo en Galicia non era moi institucional, non estaba moi ríxidamente constituído, a súa mensaxe foi tan fascinante que non só o pobo, sino os líderes, os bispos, eran priscilianistas, non? Vemos que é case protofeminista, podemos falar, ecoloxista, mesmo vegetariano ou vegano, intenta agachar que as estruturas dunha institución como era a Igrexa no momento no que se precisamente por eso mataron, por instalar na Galiza, xa empeza a comprender por que era perseguido entón e probablemente seguiría sendo perseguido a día de hoxe. Sí. Sí, houbo, ves, dicimos das mulleres, houbo priscilianistas moi egrexas, a maioría non son conocidas, pero unhas sí. Por exemplo, o primeiro mártir priscilianista non foi ningún home, non foi antes de que o decapitaran a él. Foi unha seguidora súa, bordelesa, que se chamaba Úrbica. Entonces, cando se fixo o concilio de Burdeos, un obispo destos, xa non volvo a utilizar a palabra, pero eso, esa é unha bruxa e tal e cual, e o povo que empezaba, bruxa, e mataron a pedradas a pobre Úrbica, cando estaban xudgando a Prisciliano. Esa foi a primeira. Sabemos pouco dela, pero o suficiente, da orixen familiar, unha noble, ademais, non? Despois se falou moito de Prócula, porque hai lendas así que non teñen basamento, pero Prócula era a filla de Eucrocia, Eucrocia era a muller de Delfidio, que foi o seu mestre, por ver que todo está relacionado, que non son nomes que me saco da manga. Pero unha igrexa priscilianista foi Amantia, que sabemos prácticamente nada dela, pero Amantia é importante porque os únicos tratados de Prisciliano están dedicados a Amantia. Fíxate, século IV, é dicir, que escribe para que lean as mulleres, que a inmensa maioría non se lee. O libro empeza, lege Félix Amantia con fráteres tuos, é dicir, lee cos teus irmáns isto porque debes ilustrarte para defenderte, non? Pero a priscilianista máis coñecida pois foi Xeria, non? Que era unha noble, como a él, posiblemente do Bierzo, aí sí que xa especulamos, pero bueno, Valerio do Bierzo é o primeiro que fala de Xeria, por tanto, é posible que fora daí, o Val do Silencio, pois xa sabes tal, non? Entonces, Xeria que fixo un viaxe desde Galiza hasta Terra Santa, xa ir hoxe, a ver cantos galegos teñen ido a Palestina, non? E ela, o sea, que tuvo que, é un viaxe en barco e por terra tremendo, que só se podía facer cunha cousa, sendo rico, primeiro. E, además de ser rico, ter influencia, porque senón te roubarían, te asesinarían e tal. Ela, a porta onde chegaba, ela tiña as súas cartas de recomendación e tal, non? Entonces, é moi interesante o que a maioría descoñece de Xeria, e eu seguino estudando, precisamente vai salir en Portugal un dos últimos traballos meus falando da relación de Xeria como nacato primitivo, isto do deserto en Egipto, donde todo o mundo, bueno, os
os estudiosos coñecen aos sabas, os padres do deserto, pero moi poucos coñeces as amas, as nais do deserto, que as sabía, e foron abadesas, tuveron unha importancia capital. Que pasa? O que pasou coas mulleres na historia, que eso se ocultou completamente. Eu, co que sei hoxe, é imposible que Xeria non fora ali a conectar con elas, estas son como nós, pero é que, ademais, foi buscar ali prácticas litúrxicas que tiñan os pristilianistas e que aquí se tiñan un pouco como herexe, a terra de Xesús e tal, non? Entonces, isto é importante. As mulleres no pristilianismo non só isto que che acaba de decir, sino que temos nomes concretos que están manifestando e que eso resulta coherente. É dicir, que durante séculos, durante máis de 1000 anos, nunca se dixo que Xeria tuvera relación co pristilianismo. E hai unhas coincidencias, mira, o único manuscrito, o manuscrito que coñecemos de Xeria, desta muller, antes chamaban a monxe Xeria, hoxe, pode que sí, pode que non. O monacato naceu daquela, non é fácil discernilo, non? O único manuscrito que é a Peregrinatio de Xeria, atopárono cunha diferencia de uns poucos anos, atopárono relativamente cerca de onde atoparon o manuscrito de Pristiliano. O manuscrito de Pristiliano foi atopado en Baviera, na Biblioteca de Burgos, e o manuscrito de Xeria foi atopado no norte de Italia, en Arezzo, que está bastante cerca. O sea, un pode decir que son coincidencias que non teñen importancia, cando estás aí hai algo, aí hai unha relación. Por que eses manuscritos foron a parar aló? Por que foron conservados? Porque para existir, quer dicir que os conservaron celosamente xeración tras xeración durante máis de 1000 anos, non? Entonces, isto por decir un poquinho o que me decías do das mulleres e o pristilianismo. De feito, vemos como existe ese posible fío que co monacato do papel das mulleres no cristianismo que se prolonga, digamos, na práctica religiosa do cristianismo, pero non sei se supuxo esa condea de Pristiliano, do post-cristianismo, un freo ou mesmo un gran paréntesis para rehabilitar ese papel da muller na Igrexa. Non sei se logrou retomar ese camiño ou en certa medida rompeu. Bueno, con isto ocorreu un pouco como que che decía coa historia de Pristiliano. As mulleres na Iglesia primitiva tuveron un papel moi importante, é dicir, tan importante que foron responsables de comunidades, foron presbíteras, que era o máis o líder máis importante dunha comunidade. Cal foi o problema? Que polo patriarcalismo que inzou en todo e tamén na historia da Igrexa, ese papel das mulleres no cristianismo foi ocultado. É dicir, foi ocultado hasta a máis egrexa de todas elas, que foi María Magdalena. Pois María Magdalena, menos mal que a fixeron santa, pero era unha puta que se convertiu. Iso é absolutamente falso. O sea, non é que hoxe sabemos que é absolutamente falso. Entonces, eu me gusta decir as cousas estas con rotundidade, cando hai a mellor xente que sabe máis, eu digo con a mesma rotundidade, porque dou os meus argumentos. Hoxe sabemos moito máis de realmente quen foi María Magdalena e que houve un evangelio incluso de María Magdalena do que hoxe só conocemos fragmentos, igual que coas múltiples obras de Pristiliano, non? Entonces, esta muller na Iglesia primitiva tuvo importancia no Imperio Romano porque as matronas romanas tiñan un peso importante na familia e tal, e unha das miñas hipótesis que, claro, toco tantos paus, pero é que o monacato hispano foi iniciado por Pristiliano e dou argumentos. E eu dixen isto no mosteiro de Sobrado, que saben moito máis dos monxes que a min. E eu daballes, e non me decían que non, porque realmente é anterior ás outras cousas que sabemos. É dicir, os mosteiros de orixen pristilianista parece que eran dúplices, e decían, había homes e había mulleres, cada un no sei, non andaban aí, non sei que, como fora un que dera gana, pero eran dúplices e se respetaban mutuamente. Estes mosteiros foron inzando ao longo da Edade Media e foron núcleos de autonomía femenina, non? Eu teño un traballo sobre as mulleres no cristianismo na Edade Media e para min foi fascinante o que fun descubrindo ali, non? E como te dicía, o papel das abadesas mitradas. É dicir, algunhas tiñan tanta importancia que tiñan a mitra como bispos, la abadesa de las Huelgas en Burgos, é dicir, tiñan
tiña máis peso aínda que o bispo. Entonces, digamos que, aínda que as mulleres foron marxinadas na historia da Iglesia para postos de responsabilidade total, ao non poder ser presbíteras, non podían ser obispos, non podían ser papas, o sea, todo está íntimamente unido. Pero tuveron ese espacio de autonomía e a que fala deso, por exemplo, é Santa Teresa de Xesús. É dicir, a única maneira de ser unha muller independiente, decía ela, ou soldadeira, ou non sei que, ou monxa. Entonces, ela dixo, eu metínme monxa, ademais por razóns religiosas, evidentemente, e era unha mística, porque foi a maneira de estudiar. Ela estudiou latín, se estudiou latín puido ler a Biblia, solo se podía ler a Biblia en latín, había moi poucas mulleres que puideran ler a Biblia, e ela quería ler a Biblia, e para iso estudiou latín, e foi a das cousas que se lle acusou é por ser unha creída, tú que te crees, doctora, non sei que, e cual, non? Entonces, iso foi ocurrindo ao longo da historia da Iglesia. Na modernidade, curiosamente, foi cando perderon máis autoridade na Iglesia as mulleres. O sea, en vez de ir a mellor, en ese sentido foron a peor, precisamente por certos prexuicios que non había na Edade Media. A xente pensa que a Edade Media era unha cousa oculantista, represión, para nada. Había unha liberdade en todos os aspectos, a pesar do sistema feudal na Edade Media, que se foi reprimindo despois coa ideoloxía ilustrada e tal, que se acaso reviviu co romanticismo, cando a reacción en contra deso, e sobre todo coa modernidade, cando a muller empeza a reivindicar dunha maneira pública o seu posto na sociedade. Iso empezou a chegar tamén á Iglesia nos últimos 50 anos, e hoxe hai todo un movimento das mulleres na Iglesia que din, pero non podemos ser cristianas de segunda. E aínda que nos digades que non fai falta ser cura para ser... A realidade é que se ti non estás ordenada presbítera, non podes ter realmente autoridade na Iglesia. Esa loita é tremendamente lexítima, non? Entonces, digamos que hai un vencello, podía ser un volver ás raíces, e convertir, entre outras cousas, a Prisciliano padroeiro do feminismo. De feito, xa hai pequenos estudios sobre isto que van salindo pouco a pouco, agarrándose a estes datos que temos, non? De feito, vemos todas estas sementes que, como dicíamos, é motivo obvio polo que se lle considera un herexe pola represión que sofre. Pero non sei se pesa máis o papel religioso ou tamén o social, o político do medo a este movimento o que poderá supoñer para ese poder imperial e tamén religioso. O priscilianismo, te refires. Bueno, Prisciliano e o priscilianismo. Realmente o priscilianismo, que foi a ideoloxía e as comunidades, non só ideoloxía, sino vivencia, herdeiro de Prisciliano, evolucionou a veces dunha maneira excesiva que posiblemente non aprobara Prisciliano. É dicir, por exemplo, o movimento priscilianista, como un movimento de revolta social, se estaba contra o esclavismo, estaba pola igualdade, nun sistema xerárquico como o romano, que se basaba na autoridade total, o degradou por la fuerza, é dicir, que entonces isto era molesto. E no século V, VI, é dicir, na última etapa da Edade Antigua e comenzo da Edade Media, máis aínda. Entonces, o movimento priscilianista estuvo unido, relacionado, a outros movimentos sociais de revolta, como eran os vagaudas, circuncelións e tal. É dicir, eran movimentos que estaban en contra desta xerarquía da Igrexa e desta xerarquía social que oprimía aos pobres, que lle roubaba todo e tal e cual, non? Estos foron reprimidos e eles eran tremendamente duros. Os circuncilións levaban espada e mataban bispos se facía falta, non? Prisciliano era un pacifista, pero, sen dúbida, unha das razóns porque o priscilianismo era perigoso non era solamente pola súa, digamos, dimensión religiosa innovadora, sino pola súa realidade social. É dicir, tú fíxate que o de xuntar os dirixentes
e os traballadores, os obreiros, decir, ese é o proxecto de Carlos Marx, non? É dicir, de que os intelectuais estean ao servicio da clase obreira, lideren o proletariado na loita pola construcción do socialismo, non? É dicir, dito de outra maneira, de alguna maneira, eso está vencellado. E hai estudios do cristianismo como movimento social moi bons, Abilio Barbero e tal, o mismo Chaorrego escribiu Profeta contra o poder, tamén vencellando a dimensión religiosa e a dimensión social. Entón, sen dúbida, isto fixo o pristilianismo un movimento perigoso. Simplemente polo feito de criticar a corrupción dos bispos, os bispos corruptos que tiñan poder, tiñan que rebelarse hasta que acabemos con esos herexes e tal, non? Non sei se é un caso, digamos, único, paradigmático, a persecución, as acusacións de herexe contra Prisciliano, ou se existen semellanzas, líderes, movimentos nesa época que se poidan vencellar tamén a súa figura ou que nos podan falar, digamos, dun clima de contestación que se prodiga nesa época. Sí, vamos a ver. Constantino foi o que dixo que xa non se procedía a perseguir os cristianos porque era unha cousa boa e tal, pero o que fixo do cristianismo a religión oficial foi Teodosio, anos despois. E Teodosio incluso chegou a promulgar un decreto, precisamente nos últimos anos de Prisciliano, un decreto contra as herexías como perigosas para o imperio. Se hai un decreto contra herexías é porque hai herexes. É evidente. É dicir, desde os primeiros séculos da Igrexa, enseguida empezou a haber movimentos que buscaban unha autenticidade maior, buscaban, digamos, a verdade do cristianismo oculta por esas herexías, algunhas foron moi famosas como o arrianismo. Arrio era un bispo, non? Entonces, desde o século segundo, terceiro, cuarto, sobre todo, terceiro e cuarto, foi cando empezaron a inzar as herexías e entre elas, algunhas das que acusaron a Prisciliano. As dúas herexías polas que acusaron fundamentalmente a Prisciliano foi como gnóstico e maniqueo. O gnosticismo era unha herexía, digamos, intelectual. O gnosticismo foi a primeira gran teoloxía da Iglesia, entón intentaron explicar que significa eso de Xesucristo, Deus e home e tal, todas estas cousas que vamos teólogos e tal, non? E, sin embargo, foi condenado porque realmente nalgúnas evolucións o gnosticismo chegou a cousas descabelladas. Entón, foi, digamos, a primeira gran herexía criticada na historia da Iglesia. O maniqueísmo era outra cousa moi distinta, non era intelectual, sino tiña que ver con unha interpretación radical do cristianismo na que a carne e a materia é mala. É mala significa que hai que ir en contra deso, é dicir, un radicalismo do que acusaron a Prisciliano e non era, por iso moi importante o que dixen antes. Ele era unha persona, dicir, eu quero ser asceta, eu quero ser vegano, o que non o queira ser, ten todo o dereito do mundo, non lle cortamos a cabeza nin as mans por selo, non? E isto sabémolo polo pluralismo que había nas comunidades. E así outros moitos movimentos. O maniqueísmo chegou a ser particularmente perigoso no imperio, e por iso acusar a alguén de maniqueo podía ser obxecto de pena de morte, porque falaban de pautos, de maxia negra, non? E os romanos tiñanlle pánico a maxia negra, estaban convencidos de que funcionaba, non? Mais aínda que a maxia blanca. Entón, se eles podían ter pautos e tal, pobres maniqueos que estaban en contra deso e estaban opostos precisamente ao poder do mal, e os gnósticos o mismo criticaban todo. Entonces, o que pasa é que a particularidade de Prisciliano foi que foi o primeiro cristián condenado pola Iglesia, non só condenado, outros tamén foron condenados, pero o primeiro que foi condenado a morte, non pola Iglesia, sino polo emperador, hai que dicilo todo e ben, pero coa complicidade da Iglesia, porque na condena de Prisciliano actuaron bispos. Aínda que despois o papa sucesor de Dámaso douse de conta de que aquelo fora unha tremenda injusticia e depuxo a esos bispos que condenaron a Prisciliano, depuxos das súas sedes, foron desterrados e tal.
Eso sí, pero, sin embargo, non lle quitaron o San Benito de herexe a Pristiliano. Eso foi o que non se atreveu a facer a Iglesia, nin hasta hoxe, non? Entonces, Pristiliano foi o primeiro, e encima un bispo. E realmente isto é unha ferida. Por exemplo, San Martiño de Tours, que non estaba moi convencido de que Pristiliano fora un ortodoxo tal, defendeu a capa e espada. Quixeron matalo cando foi a defendelo. Entonces, conta a tradición que se librou milagrosamente da espada e tal, pero dixo que el non volvía a ir a ningún sínodo de bispos porque aquilo foi unha auténtica vergoña. E isto é importante porque tampouco se dixo, isto hai que conocer as actas e tal, e o que se dixo e tal, non? Entonces, E falas de que, quizáis, mesmo a día de hoxe, a figura de Pristiliano no entorno relixioso non remata de ser, digamos, de todo aclarada ou de todo rehabilitada. Non sei, a nivel social, como consideras que se ve hoxe a figura de Pristiliano? Ti falabas ao comezo desta entrevista que é algo que a todos nos soa, a todos escoitamos falar de Pristiliano, pero non sei se consideras que pouco a pouco avanzamos tamén a un coñecemento máis profundo desta figura. O pristilianismo en Galicia, a nivel popular, eu creo que quedou máis nun ambiente, nunha cultura, que nin siquiera no nome. É dicir, preguntas a un labrego se lle sona a palabra Pristiliano, hombre, si, hai un que se chama Pristiliano, non sei que, non? Pero, é dicir, a nivel popular, a persoa e a figura creo que é máis ben descoñecida. Sin embargo, xente do bachiller para arriba, por decir dunha cousa, todo galego oíu falar de Pristiliano. O mito pristiliano é un mito e, como todos os mitos, resulta atractivo. Por iso eu titulei o meu libro, o subtítulo é un símbolo necesario ou un mito necesario, porque eu defendo o valor dos mitos na cultura. No primeiro capítulo recordas que falo eso. Eso é dicir, o único real é histórico, eso é unha mentira. Eso é mentira. A historia é algo construído intelectualmente. Os mitos é historia feita de outra maneira e que teñen moita sabiduría. É dicir, por exemplo, o libro máis importante do hinduismo, o Bhagavad Gita. Las batallitas del príncipe e tal, e non sei que... Pero a sabiduría que hai nese libro, pois, en este sentido, o mito pristiliano funcionou en Galicia e esa foi a razón que, cando Galicia volveu a ser de seu, é dicir, a raíz do rexurdimento, dos precursores e, sobre todo, co nacionalismo galego, a figura de Pristiliano, da que se sabía pouquísimo, resultaba unha das figuras máis fascinantes. Otero Pedrallo chegou a decir que Pristiliano era o persoeiro máis universal, o persoeiro galego máis universal. E hai uns anos publicaron un libro, Galegos Universais, e a mí me pediron unha entrada sobre Pristiliano, do cual me alegro, porque foi o primeiro e tal, non? Entón, os galeguistas enseguida se decataron de que a figura de Pristiliano había que reivindicala. Murguía foi o primeiro que falou bastante del na súa historia de Galicia e tal, e tiña bastante información, algunhas cousas, bueno, como construye a historia Murguía, son peregrinas, pero había coñecimento e había unha fascinación por el. E, bueno, dos textos máis así daqueles tempos, bueno, un pouco posterior, foi Portela Valladares, escribiu un libro que se titula A autonomía galega, e se titula E un excursus sobre el pristilianismo. Bueno, pois resulta que ese excursus, que era simplemente como un colofón para falar de autonomía galega, no seu tempo foi o texto máis longo que se escribiu nunca sobre Pristiliano. Otero Pedrallo non ten tantas páxinas, ningún texto tan longo, en páxinas sí, porque ten moitos textos, pero ningún texto tan longo como de Portela Valladares, o cual, e aí se ve, como decir, a figura, a autenticidade dese home, eso é o que o galego temos que aspirar, liberdade, identidade. Entón, esa é a razón pola que eu digo que Pristiliano é un símbolo necesario a recuperar polos galegos. E hai outra razón. A primeira literatura galega naceu alrededor de Pristiliano. Evidentemente non en galego, porque esa lingua non existía, senón en latín. Pero
de escritores galegos, o sea, Oroxio, Eseria, etc. É dicir, os primeiros escritos que se fixeron na Galicia eran ou a favor ou en contra de Pristiliano. Bastantes máis en contra que a favor, porque o Oroxio foi o que escribiu un dos primeiros escritos contra Pristiliano, un informe que lle mandou a Santo Agostinho, e sabes por qué? Bueno, ti o sabes porque leiches o libro, porque ele acusaron de pristilianistas. E ele decía, simplemente por ser galego xa me chaman pristilianista. Paulo Oroxio, é dicir, un confidente de Santo Agostinho, é dicir, século V e tal, non? Entón, decir, como decía, naceu, e por eso o que decían, pois, sobre todo Otero Pedrallo, o primeiro risco, fala ben del, despois xa ao facerse tan ultracatólico xa empezou a decir que bueno e tal, non? Pero nun texto moi pequeno, publicado en Nós, tan pequeno que era simplemente un comentario á obra de Cortezón sobre Pristiliano. Bueno, pois ese é o texto máis bonito de Risco sobre Pristiliano. É unha columna na revista Nós. Pero chega a decir, quen sabe se o futuro dos galegos non pende do que descubramos de Pristiliano. Castelao, iso a xente tampouco se fixa, é dicir, na súa obra máis grande, o Sempre en Galiza, o nome que máis veces aparecen Sempre en Galiza non é ningún político galego, é Pristiliano. Cando eu empecé a dicilo, digo, iso é mentira, iso non, eu conteinos, tú non, que non liches entero, como a maioría da xente non leo entero Sempre en Galicia, que é moi longo e un tocho. Eu leino e estudieino, e como me interesaba o tema de Pristiliano, fun contando todas as citas sobre Pristiliano. Realmente, Castelao podía ter feito un libro sobre Pristiliano precioso. Entre outras cousas, sabes por qué? Porque Pristiliano leu Castelao leu un dos mellores libros que había daquela sobre Pristiliano, que eu creo que non coñecían máis galegos que Otero e el. E é o libro de Charles Babi, un teólogo protestante francés, que eu o cito porque a mí me fascinou ler aquel libro. Para ler aquel libro tuveron que pasarme unha fotocopia microfilmada non o volveron a editar, non? Pero Otero, aí se ve, realmente é que Otero tiña unha cultura portentosa. Cando ningún galego sabía, cando Castelao foi a París, dixo, oye, tens que comprar este libro e tréelo. É un libro moi interesante. Xa Otero sabía que había un libro dun francés que aquí non conocía nadie, porque a xente, o de Pristiliano, leía o que dixo Menéndez Pilayo, tonterías, con perdón, e o libro sabio si era este, e Otero xa o sabía, e si Castelao o trouxo, seguro que aproveitou polo camiño para lelo, non? Antes de darlle. Entonces, os dous tiñan bo coñecimento, porque este libro é moi bo. E o que dían Sempre en Galiza, algúns textos xa un pouco máis extensos, non hai textos de máis de unha docía de líneas, pero son tan acertados que el di que hai que reivindicalo, el non vota contra o apóstolo, porque era o símbolo tamén do galeguismo e tal, pero continuando co que decía Risco, el decía que en realidad Galicia sempre foi un pouco heterodoxa, non? É dicir, porque, bueno, pois, Deus é bon, pero Demo non é malo. E tivo un impacto moi grande na xeración Nós, faz na recta final do libro unha recopilación moi interesante de todo o impacto que ten Pristiliano na cultura, pero eu preguntaría, enlazando esa recta final do libro, por menos é o que fixen co comezo, no que falas tamén dos mitos, de como son importantes para unha construción nacional como é a galega, e a pregunta que me quedou a mí no aire é por que a día de hoxe, co audiovisual, con unha televisión autonómica que podría facer maiores esforzos nesta figura, eu considero que sigue sendo unha conta pendiente ter máis material sobre Pristiliano. Polo menos, non sei se un filme, se unha serie ou un documental, pero seguen fallando aí bastantes pezas. Unha boa pregunta. Mira, cando eu andaba coas presentacións da primeira edición deste libro, que foi que no ano 10, xa estaba dubidoso, aquí na Coruña, cando estou asinando o libro, chégame un e di,
mira, por favor, dime, para que se cumpla o que di na páxina, non sei, 179, non me acordo, ou 200, non, porque era hacia o final. E eu todo intrigado, oye, que profecía digo eu aí, non? E entonces era, oxalá, Prisciliano chegue aos medios audiovisuais serios, é dicir, se faga un bon film que se merece Prisciliano. Entonces, a figura de Prisciliano, fíjate polo que che contei, tremendamente cinematográfica, pero tremendamente, o sea, aí metes de todo, o sea, hasta batallas, porque realmente houve batallas. O Clemente Máximo foi un dos emperadores máis despóticos e asesinos, e chamábase Clemente Máximo, que eu xogo a veces con nombre, hai que ter ganas, non? É dicir, Máximo, que tal, Máximo ele. Entonces, por que eso non existe? Hai unha auténtica, ainda falando ahora recientemente, hai un proxecto cinematográfico sobre Prisciliano serio, porque hai feito xa o guión, e bueno, unha persona con cartos está interesada, non vou a adiantalo, decilo, porque tampouco estou aínda con el, con algunha outra persoa e tal, e entonces pois non me dixo que pudera falar. Entonces, unha das cousas é que dá a sensación de que Prisciliano é unha figura maldita, tamén en ese sentido. Porque, se non os hai feitos, non foi porque non se interesaran, non se intentaran, sino porque fracasaron. É dicir, hai neste momento, por exemplo, hai 4 obras de teatro sobre Prisciliano, ou directamente sobre el, ou bueno, a de Cortezón, que foi a primeira, eu creo que non se representou nunca, e é hostia, é magnífica, é das mellores, é moi ben, é moi boa, non? Entonces, se intentou, a nivel de teatro, houve outra obra que foi premiada e o premio era precisamente As actas oscuras, o premio iba a ser representar a obra, morreu o autor e a obra non se representou moitos anos despois, algúns tuvemos a sorte de poder vela en Santiago, e simplemente porque cuestionaba o mito compostelano, non? E iso que o facía moi serio, era. Entonces, o que parece anacrónico que poida seguir sendo molesta unha figura como sobre Prisciliano, porque, pois fíjate tú, pois mira, Napoleón foi moito máis besta e ainda siguen facendo películas como él e tremendas. Ridley Scott, tremendamente crítico, por iso que haberan uns franceses con él, non? Pero foi eso, non? O sea, houve figuras, Rasputín, o sea, realmente hai figuras históricas, entonces, por qué? E máis, eu procuro resaltar isto que che estou dicindo aquí, o boa persona, que polos datos que eu teño, a sensación que colles cando estou léelo a él, se ve que era unha boa persona, que non como... Entonces, por que ese? Concretamente, proxectos cinematográficos, eu coñezo 4 grións, 4 de un proxecto cinematográfico moi elaborado. 2 deles foron premiados. Un, pagaronlle moitísimo a Xunta de Galicia porque o premiaron nun concurso de guións. O autor falou comigo, el foi o que me pediu que lle firmara ese libro porque quería a ver si por fin isto que dis tío, a ver si chega esa película, a ver si se fai realidad. No 2010, estamos no 24, 14 anos, por suposto que intentou algo e nada, non foi adiante, el anda con outras cousas e tal. O guión é moi bo porque eu axudei a reelaboralo, decir, mira, isto creo que o podías precisar así, de alguma maneira, hoxe un pouco dos dous, non? Pois por que non se fai con eso unha película? Bueno, mira que se fan kilómetros inútiles de celuloide, kilómetros e kilómetros e kilómetros. Pois, eu que sei, hoxe unha boa película histórica costa cartos, é dicir, fai falta, pero igual que costou moitos cartos destas, tal, é dicir, realmente sería posible, pero fai falta que unha persoa, un produtor con posibilidades, se ilusione e tal. Entonces, que o que existen? Pequenas cousiñas que atopas en internet, pequenos vídeos que, bueno,
se entenda, son pijadiñas porque non hai posible, pero sí hai mentes, sí hai ideas, sí hai proxectos, incluso elaborados. Mira, María Xosé Queizán, que escribiu unha novela un pouco nefasta, Amantia, que di unhas cousas que non estou de acordo. Hombre, deixa fatal ao pobre de Pristiliano. Pero, curiosamente, escribiu un guión para a televisión cando empezaba sobre Pristiliano magnífico, que eu coñecino. Pero sabes o que pasou? O outro día este produtor me pedía: oye, creo que María Xosé Queizán fixo un guión sobre Pristiliano, pero ela non o ten. Mandárame unha copia, me puxen a buscalo e queres creer que non atopei a única copia que quedaba dun guión de María Xosé Queizán sobre Pristiliano, que non chegou a realizarse na tele, por suposto. Realmente hai como unha maldición aí, non? É dicir, si tuvera a idea do demo que tiña Risco, pensaría que o demo que anda, xa sabes o que lle pasou con Risco. Escribiu a historia do diablo e resulta que ardeu a imprenta na que imprimiron o libro. Ardeu, xa literalmente desapareceron casi todas as exemplares desa primeira edición, menos mal que despois apareceu outra edición en Portugal, en portugués, pero entonces Risco dixo inmediatamente, isto foi o demo, claro, porque me metía con el, non? Eu non penso así, pero realmente hai, e con algún destes guionistas e productores, oye, que hai unha auténtica maldición, porque senón non se explica. Bueno, isto tamén é o que engrandece as figuras, ao mellor iso o que querías decir. É unha figura grande, non? Pois... Esperemos. Bueno, Buñuel fixo un fragmento de La Vía Láctea, e xa dixen antes que é o único cinematográficamente, porque ademais está ben feito. Incluso o que fai de Pristiliano, un actor francés que lle axudou no guión e tal, e Carlos Velo, que lle roubou a idea, esa é outra. Carlos Velo era moi amigo de Buñuel e dixo, ti que eres un anticlerical tal, pois o máis anticlerical de toda a historia foi un galego que foi Pristiliano. Buñuel interesou, oye, conteme a historia. E Buñuel fixo o que fixo, e Carlos Velo, anos despois, dixo, cabrón de Buñuel, me roubou a idea, porque despois xa... Bueno, non o fixo porque non lle deu a gana, ou porque non puido. Pero quero decir que houbo aí, e iso significa que a Buñuel tamén lle resultaba fascinante eso, e, bueno, pois, o único dese anaco da Vía Láctea, que o lle quito ese remate, bueno, pois ese é o estilo buñueliano, non? Que tamén un lle perdona, porque esa é outra. El iba de ateo, pero Buñuel é un dos directores cinematográficos que máis lle preocupaba a religión, porque aparecen moitas das súas películas, non? É dicir, que tal. Ahora que estamos en tempos de mudar as cousas e de botar demos foras, esperemos que se poida facer. Tamén para rematar, preguntaríache directamente unha cousa que seguramente este no pensar de todo o mundo, que é onde está soterrado Pristiliano. Non podemos rematar sen... Esa daba así para outra conferencia inteira. Eu non podo decir científicamente onde está Pristiliano. Estamos na idade da razón e da ciencia e entonces, pois, se usted non pode probalo, non podo. En primer lugar, porque é un personaxe do século IV e, bueno, pois os restos, mira, eu estuve en Colonia e en Colonia teñen as reliquias das cabezas dos tres reyes magos, non? Bueno, pois, moi ben. Non sei de quen serán as cabezas, se xe que hai unhas cabezas, pero, é dicir, a historia dos restos antigos, sabemos máis dos habitantes de Atapuerca, que é onde están realmente enterrados e quedan os seus restos persoeiros fundamentais da historia, non? Entonces, que significa? Que podemos elaborar toda unha serie de hipótesis sobre onde está Pristiliano e o valioso desas hipótesis é que teñan coherencia. É dicir, que eu poida construir un discurso coa base científica de que dispoño e sacar as miñas conclusións. Iso é o único que podo facer eu sobre onde está Pristiliano. Dito isto,
Houbo distintas hipóteses, algunha moi simpática de Celestino Fernández de la Vega, que está en Sautolalia de Bóveda, porque hai un tempo de orixen romano e que hai símbolos que parecen pristilianistas e tal. É moi bonito, pero estou seguro de que non é certo. Unha tontería, e foi a última que saleu no periódico, porque a xente non ten memoria, foi de que está aí en Os Martores. Iso é unha tontería. É unha tontería que dixo don José Guerra Campos, que era un obispo, que foi un dos obispos máis integristas, aínda que era galego, foi bispo en Toledo, e entonces Guerra Campos, como galego de pro, tiña que decir, no, se din algúns que está enterrado aquí, pero vou a descubrir, e atopou ali un enterramento romano, nunha capeliña ridícula, e di, Sulpicio Severo di que foi enterrado con solemnes funerais, o seu nome estuvo nos martiroloxios que se rezan nas misas. É dicir, un persoeiro que foi enterrado tan solemnemente e que a súa memoria perviviu, non pudo ser enterrado. Entón, o dos Martores eu descarto completamente. Pois se falo, evidentemente, de Ávila, non? O de Ávila está descartado, un estudio que xa estaba feito, científico, cando eu traballei este libro, dixo posiblemente trouxeron a Pristiliano pola diócese de Ávila, porque ele era o titular e é normal, pero non quedou aquí, non foi enterrado, e ademais é que Sulpicio Severo di, literalmente, que foi enterrado en Galicia. Entonces, digamos que as hipóteses galegas son as matas. Entonces, dito isto, empezouse a decir, sin moita construción, sino simplemente por tal, pois que Pristiliano foi construído no que hoxe é Compostela, non? E é famosa a frase de Unamuno e tal, tiene tu fillo anticlerical, decía él, pero bueno, pode ser e tal. Moi posteriormente, decir, o que eu estudiei, hai historia, por exemplo, un historiador da historia antigua da Iglesia, Chadwick, un inglés, el di que o máis probable é iso. E a min, que o diga Chadwick, un tipo moi respetado nos estudios de historia da Iglesia, dame base para eu elaborar, non? Entonces, por que Compostela puido ser construída sobre o enterramento de Pristiliano? Que é o que eu penso. Porque a lenda xacobea é unha lenda, absoluta lenda, mas en moitos aspectos xa se nota de que é unha lenda porque é absurdo. O da barca de pedra, pois mira, tal. E despois, o bondo apóstolo que lle cortaron a cabeza en Xerusalén, que iban a traelo hasta aquí, en primeiro lugar, facía falta algo máis que unha barca de pedra, facía falta un barco potente para cruzar o Mediterráneo, é dicir, en medios e tal e cual. Non ten base. A base era que foi el o que evangelizou Hispania. Falso. O sea, se houbo algún apóstolo que puido evangelizar Hispania, foi San Pablo, porque eso sí que nos seus textos di que el quería ir a Hispania e tal, e é probable que viñera, porque realmente foi un gran viaxante. Non Santiago Apóstolo, o sea, non hai fundamento. E, en cambio, esa lenda que empezou no século IX, é dicir, hasta 600 anos despois da morte de Pristiliano, non se dixo, e, por tanto, 9 séculos, non se dixo que aquí estaba enterrado o apóstolo. Nunca se dixera. E entón se construía aquela de que xa... E realmente parece que atoparían posiblemente unhos restos nunha necrópole romana que era a Seconia, e atoparon 3 decapitados, e pola maneira como estaban situados se veía que un era o principal e outro tal. Sabemos, por Sulpicio Severo, que os restos de Pristiliano e os seus compañeros mártires parte quedaron en Burdeos, de onde eran a maioría, entre Eucrocia, e os outros 3 viñeron polo que se foi chamado posteriormente o Camiño de Santiago, que foi o camiño de Pristiliano, e o primeiro en decir isto non fun eu, foi o obispo Uxío Romero Pose, que eso sempre o cito a él dixo, sí, o Camiño de Santiago foi o antigo Camiño de Pristiliano. Entonces, dá a sensación de que é unha lenda construída sobre unha historia. A realidade pristilianista é unha historia, aínda que non haya probas arqueolóxicas de eso.
pero é unha historia, realmente foi. E entonces como un palincesto que din os científicos, non? Decir, como unha especie de copia, de fotocopia, se construiu a lenda pristilianista. Hai que esos decapitados, un é Santiago, outros son os seus compañeiros e tal e cual. Os historiadores hoxe, algúns, un historiador valenciano, concretamente, Olivares, el ve isto, ten un traballo sobre Pristiliano ao longo dos séculos, na Edade Media e tal, que está no terceiro libro que fixen eu sobre Pristiliano, que foi sobre un congreso no que colaboraron varios especialistas, e el me dá base para eso. E el, como historiador serio, dixe, mira, ningún historiador serio hoxe defende que a lenda xacobea foi construída sobre a historia do apóstolo Alí. Eso é unha lenda que ten o seu valor e, desde logo, o valor máis importante que eu tamén o defendo é o Camiño de Santiago. É dicir, o Camiño de Santiago construiu Galicia, por tanto, eu non estou en contra, non podo estar. Pero o que digo, se a verdade é outra, e foi un galego bastante máis galego que Santiago, por que non podemos cambiar simplemente o nome? Por outra banda, eu creo que a maioría dos que fan o camiño dalles igual que sea Santiago ou Perico de los Palotes. O sea, bueno, decir, se encima foi un home santo como el, porque outra parte da lenda, durante anos en Galicia se decía que o que fora enterrado aí fora un home santo que foi, pero eso forma parte, aínda está pouco estudiado, e o problema é arqueoloxía e documentos, que iso tamén é a base con que un historiador construe. Eu non son historiador, que son un pensador, é dicir, me permito que a mellor certas licencias que un historiador ten que estar máis atado pola cribia académica. Entón, eu podo dicir, resulta coherente eso, e sobre todo porque durante séculos do que se falou foi del. E a proba de que se falou del é que necesitaron aniquilar esa memoria. Se a memoria non existira, non se tomarían o traballo de tantos... Entonces, esa historia aí, que perviviu cando os bispos renunciaron ao pristilianismo, perviviu na mentalidade popular. E se chegou posiblemente a esquecer o seu nome, pero eso quedou. É dicir, un home santo que o mataron lonxe da terra e tal, isto hai historiadores xa que o están elaborando, non? E bueno, pois polo que pode ser, pois por eso podemos construir esa hipótese, bueno, como por outra banda, eu defendo, como dixen, que Pristiliano non era un herexe, sino, se acaso, un heterodoxo, que non é o mismo. É dicir, un herexe o que está en contra dun dogma importante da Iglesia e el non o nega. Un heterodoxo é unha persona que discrepa. Eu son heterodoxo. É dicir, porque me permite opinar pola miña conta, aínda que haya un pensamento oficial. Entonces, aproveitas o pensamento oficial, pero eu quero pensar por mí mesmo e construir as miñas ideas, as miñas hipóteses, o meu pensamento. E entonces Pristiliano, evidentemente, foi porque se enfrentou a Igrexa do seu tempo, non? E entonces, en ese sentido, pero era un santo. O sea, eu creo que se podría canonizar a Pristiliano como se canonizaron a outros persoeiros dos que sabemos pouca cousa e se canonizaron máis por lendas que por outra cousa. E, bueno, pues ben, os mitos, como dicía, son algo valioso, non? Pois eu agradecerche moito ese seguir pensando por ti mesmo, ese seguir poñendo pedras na memoria de Pristiliano, que penso que tamén un pouco a memoria do noso país, moitas veces esquecida ou derrubada con propósitos de que non saibamos donde realmente nacemos esa semente que seguimos intentando construir a día de hoxe. Espero que moita xente se aproxime a este libro e, sobre todo, que se siga facendo preguntas, porque considero que para facer memoria, para facer país e tamén para recordar a todos aqueles que forman parte da nosa historia, o que hai que seguir facendo preguntas que durante moito tempo resultaron incómodas, quizás. Non sei se Miguel ten precisamente algunha pregunta, algún comentario, alguén dos que hoxe nos acompaña. Alguén dos que hoxe nos acompaña, pode ser que teña, ¿no? Yo, bueno, ante todo, buenas noches. Quería, Victorino, darte la enhorabuena por esta entrevista.
Y me vais a permitir, entre todos los seguidores que tenemos en España, me consta que esta tarde-noche nos siguen personas de Andalucía, de mi tierra, Málaga, a los que también saludamos, ¿no? Y de hecho me llegan mensajes por el reloj digital de que están siguiéndonos desde el sur de Andalucía, ¿no? Quería preguntarte, Victorino, sobre un episodio concreto de la vida de Prisciliano. En concreto, el obispo Higinio de Córdoba, que fue sucesor de Osio. Osio de Córdoba. Uno de los grandes obispos célebres, ¿no? Digamos, de la sede episcopal cordobesa. Bueno, pues Higinio de Córdoba fue uno de los grandes detractores de la doctrina priscilianista y de hecho llegó a escribir una carta al obispo de Mérida. Me gustaría saber si se conoce el contenido de esa carta exactamente y en qué basa Higinio de Córdoba esa crítica a Prisciliano. Sí, buena pregunta. Bueno, vou seguir en galego. Boa pregunta porque algo xa o dixen, o que pasa é que non o nombrei. Higinio de Córdoba, o sucesor do egrexio Osio de Córdoba, é dicir, a Osio de Córdoba é moi coñecido na historia da Iglesia, a Higinio de Córdoba non sabíamos nin quen fora, se non fora por a súa participación na historia priscilianista. Foi o primeiro en cuestionar a ortodoxia de Prisciliano, porque, e iso é o máis importante de entrada, significa que o priscilianismo, cando que empezaría no sur de Francia, na Aquitania, como dixen, cando chegou a Hispania, enseguida se difundiu tan rapidamente que foi a Galicia e foi a Bética. Realmente isto é increíble. E esta é a proba fehaciente, o sea, de que os seguidores de Prisciliano inzaron de tal maneira que enseguida fundaron comunidades en sitios moi dispares. Ben é certo que unha cousa que non dixen é que o priscilianismo puido estenderse tamén porque unha das cousas máis maravillosas dos romanos era a rede de comunicacións, o sea, non había avión, non había as autopistas nas que podes meterte a 130, pero había unha comunicación increíble, e isto xa o Rego no seu libro dio moi ben, de unha maneira moi bonita, non? Como se pone. Entonces, si Higinio plantexou a ortodoxia destas comunidades, porque el veíalles algo raro, é porque xa a sabía. Entonces, Higinio escribe a Idacio de Mérida, o que dixen antes. Por que lle escribe Idacio de Mérida? Escríbelle porque Idacio era o metropolitano do convento Hispania, é dicir, de todas as provincias romanas, é dicir, digamos, da Iglesia de Hispania, por decir, el era a máxima autoridade. Mas unha autoridade conquistada, pois, como conquistou Damaso o papado, o sea, hubo hasta loitas a morte, o sea, que realmente o Higinio non era, o Higinio parece que era unha boa persona, pero Idacio de Mérida era un tipo corrupto que foi conseguindo con poder, con mentiras o que tal. Pero Higinio, e Idacio de Córdoba tomou nota daquelo. Por que tomou nota daquelo? Polo que lle decía presuntamente Higinio na súa carta de como eran as comunidades priscilianistas, isto que estou contando. O texto completo desa carta, que o saiba Higinio non escribiu outras cousas, non o coñecemos máis que de maneira fragmentaria, polo menos que o saiba, non sei se tú... Entonces, aí di, imagínome que di, e por algunhas frases tamén que teño, estas cousas que eran unhas comunidades na que había igualdade, non se respetaba a autoridade dos presbíteros, os obispos, porque todos... E as mulleres tiñan predicamento, e as mulleres salían das familias e iban ali a tal, o sea, claro, con muller, la mujer casada con la pata quebrada e en casa. Si eso era, lo decíamos nosos avós, imagínate no século IV, co estilo da sociedade. Entonces, aquelas mulleres que salían da casa para reunirse con estos nos bosques, ¡buah! Entonces decía, isto ten que ser malísimo, non? Entón, Idacio de Mérida foi o primeiro que empezou a falar este tipo, un tipo peligroso, e foi cando convocou o Concilio de Zaragoza. Coa axuda de quen? E isto é importante. Non de Higinio, sino de outro obispo absolutamente de terceira, que era o obispo de Osonova, que é o actual Faro. O
sea, absolutamente no sur de Portugal, pero fíxate, o sea, supoño que o sur de Portugal con Andalucía hai unha corriente de que os andaluces de Huelva falarán portugués e os portugueses falarán con deixe, non? Entonces, e por que lle fixo caso? Porque, e encima que eran moi parecidos, Idacio e Itacio, non? Porque este outro era un don nadie e dixo, aquí me vou a poñer eu como cancerbero aí, da ortodoxia e tal. E o Idacio, que estaba máis preocupado das súas cousas, tuvo outro de canciño preocupado. Foi o que... Que ocorreu con Higinio? Higinio de Córdoba, enseguida, polo que sabemos da historia priscilianista, en canto coñeceu realmente o priscilianismo, se fixo priscilianista. O sea, o primeiro, que tal, fíxose priscilianista. E foi procesado en Bordeos. O sea, no segundo concilio no segundo sínodo, contra Prisciliano. Que pasou con Higinio? Xa era moi vello. E dixe, home, pobreño, tampouco. É dicir, foi procesado, pero xa non obligaron a ir, porque Prisciliano tuvo que ir a Bordeos porque levaron o preso, senón el non iba. El iba a facer como fixo en Zaragoza. Pero o emperador tal mandou, e Higinio, pero acabou mal. É dicir, como priscilianista, quitaron a diócese e tal, non? O sea, que acabou en este sentido mal, pero acabou cunha memoria de home honesto, porque ele non tiña nada que ganar máis que a verdade. Hai xente que pensa que a verdade non merece a pena, outros morren pola verdade e a xustiza, non? E a fraternidade, esa historia tamén do cristianismo. A verdade sí merece a pena, porque vivir na luz é mellor que vivir na escuridade, non? É dicir, todas... Unha das cousas que descubrimos no priscilianismo, na historia prisciliana, é a escuridade que o rodeou. E, sin embargo, había moita luz, e con isto xa estou dicindo xa outras cousas que me gustaría decir. Había moita luz. Se non houbera esa luz, non se lle chegaría tanta xente. E, entre outras cousas, as mulleres dicían, aquí somos recoñecidas pola nosa dignidade. E a nosa dignidade que é real, que non menos mal que alguén nos dá a razón, non? Entón, eu creo que Higinio describiu iso, e foi dos seguidores, non? O sea que... Gracias. Non sei se alguén máis quere preguntar algo. Despedimos hoxe esperando unha nova entrega destas conversas e tamén quero facer un pequeno recordo antes de despedirnos a toda esa xente que hoxe está coidando as nosas costas ou a nosa nazón ante unha nova traxedia mal xestionada. A todos eles un ánimo, unha aperta forte e moitas grazas por ser pobo e por seguir aí traballando polo noso. E ao mellor antes de despedir temos aquí uns cantos comentarios. Temos comentarios. Temos un comentario reciña de Roxal por traernos esta entrevista tan interesante. Mais adiante escoitaremos en internet con máis calma. Temos un comentario de Curro que di textualmente esto es fascinante. Temos un comentario de Asier Álvarez mira. Que di simplemente viva Prisciliano. Temos un comentario de Santi Betanzos que di a conferencia foi tan completa que fun tachando todas as preguntas que tiña porque xa saíron. Un saúdo. E temos outro comentario de un usuario de Facebook que di moi interesante deste personaje. Solo conocía a súa existencia e prejuicios. Estes son os comentarios que temos. Tivemos un moi bo seguimento. Outro que pouco sabemos. Isto é un luxo. Graciñas por traballar pola verdade e compartila. E estes son os comentarios que temos, que foron, en fin, máis numerosos que noutras ocasións. Moitas grazas, entón, os dous, tanto a Daniel como a Vitorino, e eu creo que vos merecedes un aplauso enorme. Un placer. Igualmente. Te despedimos, veña, ata a seguinte. Aperta. Parece que sigue interesando, sigue tendo luz. Sí, é que